Semana até hoje. Vamos ver. Eu falei com a Zona Franca, o Luns, para perguntar-lhe em relação à anterior Assembleia. Informávamos de que o Concello fixera um requerimento à Zona Franca, como proprietária dos terrenos da Cansa, em relação a que licença municipal ou que permisos tinham para exercer Progueco a atividade de almacén de contedores. Zona Franca contestou o Luns. Nada concreto, segundo me dixeron, porque non hai nada, ¿no? Eles, a súa vez, Zona Franca, se dirixira, unha vez que lle chegou o escrito do Concello, a Autoridade Portuaria de Vigo, porque ainda que o terreo da Zona Franca, Zona Franca, a súa vez, cedeullo a Autoridade Portuaria para o almacén de contedores que ten a empresa Progueco. Entón, o consorcio contestou que non hai nada de licencia municipal, ou polo menos foi o que me deron a entender, o que xa sabemos, que iso non ten ningún tipo de autorización municipal. Agora corresponde ao Concello de Vigo resolver ese expediente, como fixeron anteriormente con este. Inicialmente supoño que decidirán, nos prazos dos primeiros días, unha resolución temporal de cese de actividade, que logo se convertirá en definitiva. O proceso será semellante. Agora, nós o que temos que intentar é que o Concello, antes posible, resolva ese expediente, ¿no? Unha vez que se transcurriron máis de 10 días, unha vez que Zona Franca lle contestou, de que se confirma obviamente que non hai ningún tipo de licencia municipal. Iso por un lado. Por outro lado, domingo Faro de Vigo publicaba unha información, que ao mellor algúns de vos leche de xa, eu bueno, comentar, de que Seica, a Autoridade Portuaria de Vigo, está valorando en serio a posibilidade de que o depósito de contedores de aquí pase moi próximo aquí, nos terreos que ocupaban os depósitos de Resol. Ali ahora quedou unha parcela baleira e aí sería o lugar onde irían destinados os depósitos. Parece ser que isto vai en serio, e segundo me informaron hoxe, creo que tamén a información o poñía, este venres no Consello de Administración da Autoridade Portuaria, Seica se vai acordar precisamente a autorizar esa parcela para ese uso. Ten que ser a Autoridade Portuaria porque está en terreos da Autoridade Portuaria. Iso sería unha boa noticia. A dúbida, ou polo menos dá entrever a información do Faro de Vigo, é que o mellor ese depósito non chegaría para asumir todos os contedores que hai neste momento na Cansa. Estamos a falar de que aquí poden coller nada máis e nada menos que 600 contedores no Baleiro. Entón, aí a información tamén dá a entender de que podría buscarse outra parcela na zona de Guixar, e concretamente fala onde estaba a antiga conserveira de... como lle chame? Lombardi. Lambert. Pero ben, esa información tampouco... por iso. Estamos falando dunha información que publica un medio de comunicación. Non quere dizer que sexa algo oficial. Hai que collela con pinzas. Obviamente, antes de comenzar, estábamos a falar de que se o publica o xornal é que algo hai, sí. Pero tamén, eu, sendo realista, non ten ninguna lógica que acaben de quitar o de aquí e de que vayan a meter. En todo caso, tanto da Cansa que vaya para os terreos de Resol, como que pase con estas parcelas, nos temos que estar moi pendentes. Isto non está finalizado. Estánse dando pasos, estánse movendo cousas. A reunión, a verdade, que tivemos co presidente da Autoridade Portuaria, de que non saímos nada contentos pola súa actitude, o que sí é certo que serviu, creo, para que se comezaran a mover. Porque daquela alternativa que nos falaban de aquí a 3 anos, que é a de Duches en Rande, ou que poda ser antes, eles están vendo outras alternativas. Entón, o tema se está a mover. A presión ten efectos. Entón, temos que seguir moi pendentes de como acaba o expediente administrativo por parte de urbanismo, porque confirmaría de que teñen que marchar de aí de xeito inmediato, e por outro lado, se firmemente se confirma de que ese depósito se traslade para dentro da zona portuaria, que parece máis lógico, porque aí serían as molestias mínimas. Se conseguimos iso, realmente conseguiríamos dúas vitórias importantes, que sería este depósito anulalo e o de abaixo, porque xa se nota aquí, eu as poucas veces que estou aquí polas tardes, observo que o nivel de tráfico é moito inferior. Se conseguimos quitarlo dali, eu creo que máis do 50% do problema estaría solucionado. Non todo, porque logo seguiría o tema pendente da empacadora e dos terreos da DIF, pero ben, sería un logro importantísimo. Entón, que hai que fazer agora? Estar pendente, seguir pendente dos pasos que dé ao Concello, porque tamén o de Zona Franca que falaba con él me dixo, claro, non se o urbanismo nos confirma de que isto hai que pechalo, isto non se lle vai a renovar. Porque sabedes que é un contrato que ten anualmente Zona Franca, entón, polo tanto, se aceleraría todo o máis rápido posible.
e máis ou menos é o que hai. Entón, hai boas noticias, temos que seguir estando a expectativa. Eu creo que se o venres se confirma o Consello de Administración da Autoridade Portuaria, sei que vai na orde do día, entón se vai aprobar. Estamos falando de semanas que podemos xa falar de que iso se vale de aí. E se non, habrá que presionar máis. Entón, non sei se queres comentar algo ao respecto. Entón, as informacións dos xornais, como a que ven tamén en Atlántico, que ven o día seguinte da urbanización de aquí, que hai unha promotora ou hai uns promotores, que son informacións. Que hai de verdade en todo iso? Habrá algo de verdade, porque quen publica porque alguén lle conta, efectivamente. Pero logo, sobre o tema de Kansas e o tema de urbanizar aquí, isto se ten falado tantas veces, home, algún día será verdade, pero hai un problema nestes momentos, que sabedes que Vigo non conta con plan xeral. O plan xeral de 2008 está paralizado. Está o plan xeral anterior. O Concello agora ten que redactar un novo plan xeral. Entón, nos vindeiros anos poderemos saber como queda urbanísticamente tamén esta zona. O en todo caso, non so que non podemos renunciar nunca é que a Cansa sempre defendeu a asociación históricamente, cando foi o traslado dos depósitos nos anos 80, que tiña que ser unha zona verde. Iso temos que seguir defendendo, non? É unha zona verde. É unha zona verde. Pero, bueno, pero iso ten que manterse, ten que efectivizarse, que non se convirta nun terreo abandonado ou que se convirtiu, como foi agora, nun depósito de contedores. Eu creo que a Zona Franca ten interese, ese terreno xa non lle valen para nada, pero o importante sería que se conservara iso como zona verde. Pero como zona verde, real, digo que se fora unha zona verde, verdade, non algo nun proxecto. Porque moitas veces... Iso non o contempla o plan xeral. O plan xeral, iso da zona verde, era o plan do 93. O que está actualmente... Pero normalmente, que aí non vai haber cambios, xa que non se aprobou, se aprobará o plan xeral, e creo que vai a ser urbanizable, o mismo que estaba, claro, estaba proyectado. Bueno, pues que intentar que quede... salvedades, con mellor lle de hora volta, claro. O Concello, e diga, en vez de zona verde, pues hai que edificar. Claro. Pero bueno, non, o que teníamos que intentar era que hubiera o máximo de zona verde posible aí. Que quede espacio para os veciños. Eso sería importante. En todo caso, que non siga na situación que está, ¿no? Entonces, iso que hai, pero bueno, estamos misturando cousas, unha cousa o tema urbanístico, e outro tema dos contedores que é o que nos trae aquí agora, ¿no? Tamén iso que hai. É que a Zona Franca o que ten unha cousa que non é para edificación. A Zona Franca é para industria. Iso aí se mete un, non sei como comprado o anterior. E normalmente iso estaba no plan general contemplado para facer o túnel. Que o túnel no plan general non sale. No, quero dicir, non desaparece. Continúa aí. Entón, polo tanto, é para urbanización. Isto quero dicir. Bueno, ahora, o en aquel entonces, co remanente dos pisos e outros, sería para indemnizar, para facer o túnel e indemnizar as persoas que foran afectadas aquí no plan de Guixa. E onde está o uso ese que ven a... E o túnel por onde iría? O túnel sería pola guía. Porque daqui, por esta país, non vai. Pero, pola guía. No, pola guía non, vai por debaixo. Por debaixo da guía. Por debaixo. O túnel vai por debaixo. Non, ya sei, pero yo vos quero decir... Para onde sale o túnel? Por onde sale? O túnel vai salir normalmente, vai salir un pouco máis arriba de onde sale o túnel do tren. En ríos, sairía en ríos. En ríos. Yo no te digo por la finca mía. Que te son a no, aquí. No, o túnel vai a nacer o estaba proyectado en donde a entrada da cárcel. Entrada da cárcel. Pero vamos a ver, non nos vamos a liar con... Non nos liamos, non, bueno, pero que tampouco non confundamos... Esa é outra cousa distinta. Porque vamos a ver, o túnel non está redactado. No, vamos a ver. O proxecto do túnel non está nin redactado. Sí, sí, sí.